Somos a TQRT, somos un grupo de teatro aficionado do Concello de Teo e vimos aquí a Noia, estamos encantados de estar no Liceo, traemos unha obra super simpática que se chama Vacacións. Se sigo bebendo, acabaré por bailar enriba da mesa. Ven aquí, ven aquí. Ai, quérote. Vendo as cadeiras que hai postas, agardamos que bastantes. Vendo o aforo, estamos encantados e se enche a metade. Xa sería estupendo. Antón, que faz, Adrián? Así que comprando champán as agachadas, como nos las gastamos. Sí, si estaba no apartamento. No apartamento? Coa froita. Que froita? Nos non tiñamos froita, verdade, Marta? No? Pois nós, cando chegamos... A historia de dúas parellas que comenzan unhas vacacións e o que parece que vai ser unha cuestión idílica convértese nun inferno. A reciclaste. Contéis a última do meu son? Non sei. É que eu xa... perdoa, Marta, pero é verdade, o home quere seguir dirixindo a imprenta como se ainda estivera ali. Pero o director agora son eu. Xubilouse, non? 20 anos agardando, pois que me deixe en paz. É que os papás na imprenta... A sala e o equipo estupendo, e que temos de todo o que precisamos, atención... Tamén, e o personal técnico, moi bo. efectivamente. E a rosca de noia moi rica tamén. Tengo razón, que máis vale pasear unha man que dous ou tres a voar. Vai. Polas vacacións! Polas vacacións! E nada, estamos encantados de estar aquí no Liceo, que xa coñecemos sobradamente, tanto a sala, como o equipo técnico, como o persoal de sala, está todo maravilloso. Perdoado que me poño sentimental. Esa cara se vou chisco cargada. Creo que é todo tan bonito.